Non, Yolanda. Yolanda, el non vai facer nada do que está dicindo. Vincent, cala a boca, hostia. Cala. Veña, Yolanda, ti atenta a min. Non yo estou regalando, Vincent. Estou mercando algo a cambio. Sabe lo que estou mercando, Ringo? Que? A tua vida. Douche eses cartos para non ter que deixarte seco. Ti le la Biblia, Ringo? Non moi a miúdo. Eu sei de memoria unha pasaxe. Ezequiel 25:17. As iniquidades dos homes egoístas e a tiranía dos malvados asedian constantemente o camiño do home recto. Bendito aquel que con amor e benevolencia guía cal pastor os débiles a través do val das tebras, porque el é o verdadeiro guardián do seu irmán e o que encontra os nenos perdidos. Eu dígovos que descargarei toda a forza da miña vinganza e a miña furia sobre aquel que pretende envenenar e destruir os meus irmáns. E recoñecerás que eu son o Señor cando a furia da miña vinganza caia sobre ti. Levo anos repetindo esa leria. Se te fixaches, ia por ti. Nunca me parara a pensar no seu significado. Era unha simple perorata para impresionar un morriñoso antes de meterlle unha bala no cu. Pero esta mañá vin algo que me fixo pensar. Agora penso que ao mellor significa que ti é o home malvado e eu son o home recto. E aquí, dona 9 milímetros, é o pastor que protexe o meu recto pelello polo val das tebras. Tamén pode ser que ti sexa o home recto e eu o pastor. E o mundo é o malvado e egoísta. Gústame iso. Pero non é a verdade. A verdade é que ti é o débil e eu son a tiranía dos homes malvados. Pero estou me esforzando. Esfórzome con toda a miña alma en ser o pastor. Vaite. Creo que nos deberíamos ir ya. Sí, parece unha boa idea.